Buen día a todos y a todas. Habrá de que paradoxas do Parlamento galego. Eu que levo triste, irritado, indignado moito tempo polos datos sociais deste país, pola precariedade, o desemprego, a pobreza, nunca vin caras tristes no Partido Popular pola situación social deste país. Nunca as vin, menos na conselleira responsable. En cambio, hoxe, vexo caras tristes no Partido Popular, cando non deberá ser así, porque chegaron a xentes que van a mudalo todo. Chegaron a xentes que van a poñer o acento en aquilo que é necesario e non no secundario. E chegaron a xentes que van a defender o ben común e non o beneficio particular. Aqueles que non van a permitir que non chegue unha conselleira a facer aquí e dicir que estamos creando emprego e parece que estamos na mellor das situacións posibles. Non vou a aburrir con datos ao Parlamento, que, por certo, dende o Partido Popular está claro que está máis en clave interna que en outra. Pero hai un dato social que deixa claro cal era a boa súa política e cal era a realidade. O ano pasado, as empresas do IBEX 35 incrementaron os seus beneficios un 49%. En troques, un de cada tres menores de 16 anos está hoxe baixo o limiar da pobreza. Esa é a política do Partido Popular. Menos mal que ás 11:27 desta mañán chegou a marea ao meu pueblo. E está arrastrando a aqueles que están traballando contra a maioría social. Está arrastrando a aqueles que están facendo unha fosa común de traballadores e traballadoras que están sendo condenados a condicións de miseria. E o digo non por casualidade. Vostede, os seus propios datos, mire, eu vou a facer, este é un dato oficial da súa consellería. E cando vostede fai aquí a radiografía da situación laboral, se esquece decir cal é o perfil das persoas que recoñece a propia consellería. Mire, perfil da persoa parada en este país. Muller de 36 ou 45 anos, traballadora do comercio en xeral. Neste país, o paro ten cara de muller. E vostede lle dá absolutamente igual. E as medidas que plantexan van en contra desa necesidade. Perfil dos contratos que se fan neste país. Perfil dos contratos. Vostede dixo que se incrementaba a contratación indefinida. Mire, perfil dos contratos. Home, de 26 a 35 anos. Contrato temporal e ocupación camareiro asalariado. Ese é o futuro que lle queda a este país. Traballar de camareiro asalariado con salarios indecentes por xornadas excesivas. E a vostedes eso lle dá igual. Claro, eso pasa cando estamos nun país onde para dar sulfato hai que facer un cursillo, pero, por exemplo, para ser conselleira de traballo ni siquiera hai que coñecer a normativa laboral. Por que é indecente que vostede plantexe aquí que se creen os contratos, que crecen os contratos indefinidos, cando o contrato que máis crece é o do fomento do emprego, que vostedes contabilizan como indefinido, pero non é, porque ten un ano de período de prova e, ademais, unhas situacións de cotización moi precarias. Esa é a realidade de vostedes, pero se vostede tuvese a decencia que non ten en términos políticos de desgranar aquí cales son as políticas e os programas dese plan de emprego, vería que como no eixe un, por exemplo, o eixe un dese programa de emprego que vostede desgranou con tanta maravilla, dice eixe un, orientación. ¿Sabe que programa incluen vostedes no eixe un de orientación? Yo vou a leer o programa SP16, Plan de la Comunidad Autónoma de Galicia de lucha contra el fraude de prestaciones. Vostedes, no eixe de orientación, son a única comunidade que inclui un plan para perseguir os desempregados. Que o que fan vostedes? Perseguir os desempregados. Por que non persiguen as empresas que contratan desempregados? Por que non persiguen as empresas que fan xornadas de 10 horas ou de 12 horas? Por que non persiguen a esas empresas donde vai o señor Feijó, que, por certo, será onde teña que ir agora, porque parece que despois do resultado en Galicia, en Madrid vai a ter difícil. Por que non persiguen a esas empresas donde o señor Feijó presenta programas de emprego que traballan 12 horas, que traballan 12 horas, que incumplen o estatuto de traballadores en canto o tempo entre xornada e xornada? Por que non o fan? En cambio, incluen no eixe un orientación control do fraude das prestacións de desemprego, porque vostedes culpabilizan o desempregado. Por que non dice que agora xa son máis os desempregados que non cobran nada que os que cobran unha prestación? Esas son as realidades da súa situación. Por que non di que no eixe 6 mellora do proceso institucional, eixe 6 desta política, hai un programa que dice acuerdo marco con agencias de colocación privadas.
No se vais a seis, vostede non dixo nada. Acordo marco con axencias de colocación privadas. Estamos privatizando a xestión do desemprego. Estamos privatizando a xestión dos nosos parados. Por qué? Porque vostedes mercancía cos parados. Creen que os parados son carne, que hai que mercadear con elas para que teñan os empresarios a máis baixo precio. Pero podemos continuar. Eixe 5. Autoemprego, emprego autónomo. Por que non dice que somos a peor comunidade no primeiro trimestre en canto a destrución de emprego autónomo? Por que non plantea que mentras no 2014 en conxunto Estado creceu o emprego autónomo con 2,5, aquí apenas creceu un 1,5? Por que non plantea que destas plantexamentos e destes programas que hai aquí ao final non se pagan? Por que non dice cando hai ese programa de fomento de emprego autónomo dos xóvenes, que cando eses xóvenes por unha casualidade non poden pagar, non poden pagar no seu banco esa tarifa plana de 100 euros, teñen que devolver o 100% da subvención? Por que non o dicen? Ni siquiera que non apaguen, e que se cando van a cobrar no seu banco non hai os 100 euros, resulta que teñen que devolver o 100% da subvención. Por que non dice a cantos de quitar a subvención? Esos son os seus programas, pero podemos seguir falando. Eixe 7, perdón, eixe 4, igualdade de oportunidades. Cal é o concepto de igualdade de oportunidades dunha consellería que inclúe no seu eixe de igualdade de oportunidades o seguinte: apoio á mobilidade laboral. Vostede, a que lle chama igualdade de oportunidades? A que as persoas podan ser mobilizadas do seu posto de traballo cando queiran. A mobilidade estranxeira, porque tamén falan da mobilidade con Eures e o norte de Portugal. Que ten que ver a igualdade coa mobilidade? Vostedes chaman a igualdade e a oportunidade que ten este xoven de Galicia a ir a traballar estranxeiro, pero estamos tomando o pelo. Pero podemos continuar, podemos continuar. Eixe 3, oportunidades para o emprego. Ningún solo programa para maiores de 45 anos. ¿Sabe cal é o drama dos maiores de 45 anos que foron despedidos pola súa reforma laboral? Que non volven a topar emprego. ¿Sabe cal é a realidade dos maiores de 45 anos despedidos aos que, ademais, vostedes desquitan a prestación e as dificultades para cobrar aquela prestación para maiores de 52? A realidade é que están abocados á miseria. E, en moitos casos, a unha situación económica moi precaria con fillos en idade de estudiar. Ningún só programa nese eixe 3 desa situación. Que van a facer vostedes? Vostede nin siquiera se leu os programas que plantexan nesta situación. Pero xa, donde xa é para botarse a rir ou a chorar, é cando falamos do eixe 2 formación. Eixe 2 formación. E me fala vostede que van a incrementar as políticas de formación e, sobre todo, os obradoiros de emprego. Lle dou o dato dos obradoiros de emprego do seu goberno. Lle dou o dato. O dato que figura no IGE. No 2009 había 3.254 obradoiros de emprego en Galicia. No 2013, o último dato que está no IGE, 1.079. 2.000 obradoiros de emprego menos. Pero de que nos está a falar? Por que tratan de enganar a xente cando a súa política, e este programa único que é continuar coas políticas que nos levan á situación real, que é que en Galicia somos a cuarta comunidade que máis emprego destruiu desde que vostedes tomaron posesión? E non son datos nosos, son datos do INE. Non conversemos en emprego co resto do Estado. Vostedes son a comunidade que máis destrue solamente por delante de ambas Castillas. Por que non fala de que no comenzo, no preámbulo dese plan de emprego, dice que ten que estar a evaluación e a financiación concreta de cada cuestión? Non está a evaluación do ano anterior. Vostede dice que foron a unha reunión con Ministerio para facer evaluación. Donde está a evaluación nos documentos formais desta consellería? Non hai evaluación. Porque a evaluación sería que temos o peor dato de emprego do conxunto do Estado, bueno, o peor non, o cuarto pola cola, que destruímos máis emprego autónomo que o resto do Estado, que temos unha situación salarial moito peor que o conxunto do Estado e que, ademais, a mitad dos desempregados deste país non cobra ninguna prestación. Donde está esa cuestión no seu modelo de evaluación previo necesario para os programas? Sí, sí, pregunte, chame a súa asesora que está na tribuna e pregunte a ver onde está a evaluación, porque a realidade é que esa evaluación non existe, non está encima da mesa, non está encima da mesa. Por tanto, dende o noso grupo lle facemos unha pregunta. Primeiro, lle animamos a alegrarse porque, ainda que estén tristes, están chegando os que van a cambiar as cousas. Están chegando os que van a traballar por emprego digno e con dereitos. Pero eu lle fago a pregunta. Evaluación do programa do 2014, con datos concretos. Cantos dos que activaron ese programa encontraron un posto de traballo? Cantos destes, ademais, foi un posto de traballo estable? Dígame os salarios desos traballadores e traballadoras. Dígame que número de autónomos recibiron as axudas que figuran no programa. Pero tamén dígame cantos tuveron que devolvela porque un día non tiñan saldo na súa conta do banco. Esos son os datos fundamentais. E non son datos que lle pida solamente esta organización.
son datos que lle pide o diálogo social, porque el diálogo social acaba de hacer un documento crítico sobre este plan planteando que dónde está a evaluación de 2014 e dónde está o seguimento da financiación, porque yo recordo que o ano pasado vostede deixou de executar o 45% dos fondos destinados a esa cuestión. Bueno, cando veño o papel oficial lo veremos, pero a realidad é ese, nos últimos documentos que temos o 45%. O único que é falso e mentira neste Parlamento é que vostede sexa a conselleira de emprego. Vostede é a conselleira do desemprego de Galicia e o sentimos moito, pero apenas lle queda un ano e medio.